un corpo que anela topar outro. A transmutación da palabra materia. Unha carta é unha ambición. Ambición e desexo da conquista do bo con as de papel. Unha carta é un mapa no que se trazan liñas divisorias de palabras migrantes e suspiros varados. Que atrapan estas liñas? Que encerran as súas palabras? Só o latexo frágil dun momento. A carta é a atención inmóvil no papel, incondicional no destino. Dicía Simone Weil que a atención é a forma máis pura e rara de generosidade. En un mundo que se consume no inmediato, a atención é a pausa e o cuidado do que importa. Dicía tamén que a atención é unha pregaria. Chegarán ás túas mans esta pequena oración que escribín, esta súplica? A carta é a exposición do corpo que busca chegar a outro corpo e conquistar a distancia na espera, conquistar a distancia no silencio. A carta é, por ende, unha promesa onde se busca vestir a nuez mentre se ispe a intimidade. Unha promesa dos corpos que se atopan, das mans que se sosteñen na cartografía das caligrafías. A carta é, ultimamente, o fruto aberto que non se corrompe, encarnada no corpo presente que invoca o corpo ausente, na que eu, visto a fatal identidade do namorado de Bartles, a última condena, eu son que se mostra, eu son quen espera. Bravo.